de Libreiros, a todas as persoas que aman a lectura, os libros e as bibliotecas, que outro ano máis agardades con curiosidade e alegría a chegada da Feira do Libro que ven sendo neste ano 2017 a número 46. Antes de nada, quero manifestarlle a miña gratitude á Federación de Libreiros que me chamou para ofrecerme a oportunidade de estar hoxe aquí convosco, lendo o pregón que inaugura a Festa do Libro da nosa cidade. O primeiro que debo facer é presentarme, porque a maioría das persoas que estades aquí vos preguntaredes quen son eu, que méritos reúno para estar hoxe neste acto inaugural. A verdade é que cando Antonio Fernández Maira me chamou, eu pensei exactamente o mesmo. O único que podo dicir ao meu favor é que son bibliotecaria. E iso foi precisamente o que me levou a aceptar este convite. A posibilidade de representar a unha profesión que me entusiasma, a que levo dedicados moitos anos, en a que entrei coa intención de aprender e de compartir o que para min era moito máis que unha afección, a lectura. O desexo de ler pode entrar nas nosas vidas de xeitos insospeitados. Podemos ler por imitación ou podemos ler tamén por oposición aos modelos coñecidos. Accedemos á lectura porque alguén nos introduce nela. Moitas veces un mestre, unha nai, un libreiro, unha bibliotecaria. Eu entrei na lectura porque os libros me axudaron a transitar pola miña infancia. Atopei co paso dos anos moitas persoas que buscaron na lectura, como a min, a posibilidade que os libros lles ofrecían de mirar cara adentro para non ter que mirar cara fora. É dicir, de illarse da realidade que lles tocou vivir. Ben, dicía Mark Twain que a diferenza entre ficción e realidade é que a ficción debía ser crible. Así que non sei ben que podemos buscar na lectura, se illarnos da realidade ou procurar outra máis axeitada a nosa mirada. Tamén é verdade que atopei todo o contrario. Persoas que comezaron a amar a lectura porque lles permitía compartir o tempo cos seus maiores e os seus iguais. A infancia é o tempo do asombro, da descoberta do mundo. Neses primeiros anos necesitamos recoñecer en distintos contextos os obxectos e nomealos para construir os primeiros significados, polo que cobra unha grande importancia a linguaxe. É o tempo das primeiras cancións, das rimas, dos xogos rítmicos, das adiviñas e dos primeiros poemas. Que neno, por pequeno que sexa, se resistirá a poemas como a Pita Choca? A señora Pita leva a súa rolada como unha señora moi señorada. Ou o cuco cuco cuqueiro, o cuco cuco cucón. Por lembrarse o gran poeta Manuel María, que coñecía e utilizaba moi ben as bases da tradición oral. A tradición oral que hoxe atopamos recollida en libros porque non se pode perder, non debe perderse, xa que é, como dicía Manuel Rico, en hecho de contar un conto, un espazo lúdico no que adquiríanse as ferramentas básicas para seren donos da palabra e construir un forte vínculo de unión entre a infancia dos pais e a dos fillos. Despois dos primeiros anos deben entrar con forza, con variedade e con calidade os libros, as historias. Quero, con a cita que sigue, lembrar un dos grandes da literatura galega, Agustín Fernández Paz, do que se ven de conmemorar hai uns días o primeiro ano do seu pasamento. E di así: son as historias, os libros, ese fío invisible que nos une a todas as persoas do planeta, porque ese é o destino invisible, porque ese é o destino que desexo para min, ser a merla bella que lles fala aos merliños na hora do solpor. Quero aprenderlles as nomes das cousas, contarlles as historias máis fermosas, facelos rir e emocionarse cos meus relatos. Será o meu xeito de descubrirlles todas as maravillas que a vida garda para nós. E así, seguirei vivindo durante moito tempo na memoria dos outros. Transcorrida a infancia e sementado en nós o amor pola lectura,
Seguiremos lendo porque necesitamos saber máis de nos mesmos, coñecer outras vidas, saber de outros lugares. E lemos porque temos fame de comprender o noso mundo. Manter abertas as portas da curiosidade permitirá que sigamos facéndonos preguntas. E as preguntas estimulan o pensamento fronte ás rutinas e os prexuizos que nos impiden pensar, buscar respostas, ler o mundo. Nunha palabra, aprender. E así, como o acto de ler comeza como un acto da vontade, cando tomamos conciencia de que somos os protagonistas da nosa formación, comeza a nosa educación. Para ambas as dúas, aprendizaxe e lectura, precisamos de textos, de libros e, como non, de tempo. Tempo de dedicación para a aprendizaxe, a práctica e o hábito da lectura. Tempo ao longo do tempo. Ao igual que nas teorías da física, nas que a expresión espazo-tempo fai referencia a que ambas as dúas nocións non poden já ser consideradas como unidades independentes, atopamos os espazos bibliotecarios como outro factor sumamente importante para o desenvolvemento dos hábitos lectores e para o apoio do aprendizaxe permanente. Xa non como os antiguos templos do saber, espazos de silencio absoluto nos que a súa fama e grandeza se medía pola cantidade de documentos que albergaban e onde os bibliotecarios tiñan a misión de custodiar os libros destinados aos estudantes e eruditos que as frecuentaban. Trátase, polo contrario, de lugares de encontro flexibles, acolledores e de profesionais que dinamizan as coleccións e facilitan o intercambio e a comunicación entre as persoas arredor da lectura e da aprendizaxe. Na nosa cidade contamos cunha rede de 8 bibliotecas municipais máis a Biblioteca da Deputación e a da Xunta. A veciñanza apoia, valora e usa estes establecementos coas súas visitas. O ano 2015 foron preto d'1 millón e estamos por riba da media española en varios indicadores como documentos por habitante, poboación inscrita en bibliotecas ou número de préstamos por habitante. Estes resultados son posibles porque os veciños e as veciñas da Coruña ven e participan das posibilidades transformadoras das bibliotecas públicas e dos seus profesionais. Dicía o filósofo Emilio Lledó nunha entrevista que a cultura non son as cousas que están nos sitios, senón a vida que ti sabes insuflar a esas cousas. E a vida latexa nas bibliotecas desta cidade. En primeiro lugar, porque a elas acode todo tipo de persoas coas súas propias características. Nenos e nenas dende o nacemento, escolares, estudantes, homes e mulleres novos e maiores, persoas con discapacidades físicas, outras con discapacidades intelectuais, que practican religións ou crenzas distintas ou ningunha, con formación e sen formación, con medios económicos e sen eles, que falan a lingua ou linguas oficiais na zona de acollida ou que non, con diferentes orientacións sexuais, pertencentes a distintas xeracións, son bibliotecas acolledoras. En segundo lugar, polas posibilidades de aprendizaxe que atopamos nas bibliotecas. Nunha sociedade como a nosa, nunca deixamos de nos formar, de nos educar. Mais, se temos en conta que o 43% da poboación galega quedou cunha formación igual ou inferior ao segundo da educación secundaria obrigatoria. E non esquezamos que o risco, que a taxa de risco de pobreza está relacionada coa educación acadada. Podemos comentar as cifras ou podemos facer algo con elas. E nós estamos traballando pola aprendizaxe permanente coas persoas, con especial atención a aquelas que non puideron acabar os seus estudos primarios, polo que mantemos programas de alfabetización de adultos, cursos de iniciación ás tecnoloxías e internet ou grupos de conversas en distintas linguas para mellorar o coñecemento e o uso de outros idiomas. Non esquecemos as distintas capacidades das persoas que nos visitan, con coleccións e sistemas de lectura accesible. E atopamos moitos lectores, máis ben lectoras que hoxe tamén están aquí, en gran número de clubs de lectura nos que se debate, nos que se respecta a opinión de outras persoas,
nos que se escoita e se reflexiona. Son bibliotecas educadoras. Dinos Michel Petit, unha socióloga francesa que estuda o fenómeno da lectura, que canto máis capaces somos de nomear o que vivimos, máis aptos seremos para vivilo e transformalo. É posible, pois, ensanchar o noso mundo a través da lingua, coñecéndoa, amándoa, e así dotar de sentido os libros e os textos. Porque, igual que a lingua é para vivila, tamén a lectura é para vivila, imaginala e, sobre todo, sentila. E dende a complexidade das nosas experiencias de vida e das nosas experiencias lectoras, construímos novos significados persoais, íntimos, que se enriquecen e acadan unha nova dimensión cando deixan de ser individuais e cando se comportan, comparten e comunican no espazo da biblioteca. Como vedes, para a biblioteca pública a lectura ten unha dimensión social moi importante. De feito, é a única institución pública, accesible e gratuita de formación, de información e de lecer que serve a cidadanía nas distintas etapas da vida. En Coruña, estes espazos contribuíron a cambiar a vida dos barrios e as interaccións entre veciños e veciñas. Pero gustaríame resumir esta idea das bibliotecas transformadoras e educadoras no exemplo extremo de Medellín, Colombia, cidade na que, partindo do convencemento de o contrario, a inseguridade e a convivencia, construíronse proxectos sociais, educativos e culturais que dignificaron os barrios e conseguiron reducir a delincuencia nun 95%. Dicía un dos seus alcaldes que é vital, cando os rapaces non teñen máis opción que empuñar as armas, abrir outras portas. E a porta da biblioteca, do coñecemento, da reconstrucción persoal, é pola que eles apostaron. Para que todo isto sexa posible, é necesario que as bibliotecas busquen a colaboración coa súa contorna de moitas maneiras diferentes, coas entidades veciñais, culturais, deportivas e sociais, e sendo grandes aliados dos centros de ensino e das familias no fomento do hábito da lectura, do amor pola aprendizaxe e a propia identidade. Nesta colaboración necesaria entre institucións sempre están presentes as librerías, os editores e o mundo da cultura en xeral. A rede de librerías na Coruña é forte, conta con máis de 16 librerías por cada 100.000 habitantes, o dobre da media das cidades españolas. E é tamén a cuarta provincia en vendas. Estes días falaba con algúns libreiros e libreiras. Transmitíanme que no esforzo feito no sentido de organizar eventos dun modo diferente, buscar novas formas de vender libros, asumir riscos, ofrecer calidade na relación personalizada cos clientes, estará o futuro das librerías. Seguro que poderemos estar ao voso lado nese camiño, porque os libreiros e as libreiras da Coruña o sabedes. Para as bibliotecas municipais é un compromiso mercar os libros nos vosos establecementos e cada vez máis compartimos información, reunímonos, participamos nalgunhas das vosas actividades. Pero aínda podemos buscar máis espazos de encontro, de participación e de intercambio para os profesionais e para a cidadanía. Porque a través desas interaccións estaremos reforzando as posibilidades de que as persoas cheguen a cultivar o hábito da lectura. Como mediadores, debemos crear moitas oportunidades de achegamento á lectura. Fracasamos se non somos quen de crealas e facelas medrar. E aí acaba a nosa responsabilidade. Despois, cada quen decide que facer coa súa oportunidade. Xa o dicía o poeta, que naide que ir a ordearme as preces que hei de rezar, os libros que debo ler, os vítores que hei de dar, recoñeceredes o Cantares de Celso Emilio Ferreiro. Por iso, precísase unha boa oferta editorial. E no que ten que ver coa do libro en galego, os datos non son positivos. Hai uns días publicou Manuel Bragado no seu blog un estudio
que nos informa que o sector do libro en galego perdeu máis do 50% de títulos e un terzo do emprego nos últimos 5 anos e que, ademais, ten unha forte dependencia do libro de texto na facturación. Penso que é necesario o impulso de políticas de apoio á lingua galega ao longo de todas as idades para que aumenten tamén os lectores e que o sector do libro en galego medre máis aló do 15% no que vai manténdose dende hai anos. Bragado propón 10 liñas principais para o sector do libro e da edición. A primeira delas, declarar a revolución lectora en Galicia. Unímonos a esa revolución. De feito, xa somos moitos lectores e moitas lectoras nesta cidade nos clubs de lectura das librerías, os institutos e as bibliotecas públicas. Temos moito traballo por facer. Pero hoxe, aquí, é festa. E eu debo terminar para que a feira continue. Benvidos e benvidas á Festa do Libro. Moita sorte, moitas ventas, moitas grazas.